Eu estou contra Carmelo, E ti? A que xogas? Tú y yo tenemos el mismo objetivo, Mateo, pero usamos tácticas diferentes. Todos estamos de acordo en que, no caso de necesitar máis terreos, deberíamos utilizar os que están a carón da conserveira, posto que xa son propiedade do consorcio, non teríamos que pagar por eles. E, ademais, son propiedade túa, non? Teño unha información moi perigosa para Carmelo nunha conta de correo electrónico. Se o sabe... Díxenlle que yo entregaría toda a policía se non sacaba meu pai do cárcere. Pero ti estás tola... Que estás chantaxeando a un narco? Fíxelo por ti, filla. Non, papá. Fixéchelo por medo, por cartos ou porque che deu a gana, pero por min non. E non penso cargar con iso. Agora o único que importa é que Carmelo cumpra e te saque daqui. Temos montado un dispositivo de vigilancia a Carmelo. E tamén aos seus homes. Parece que a túa filla está facendo amigos. Con todas as fulanas que hai en Sardiñeira tiña que ser precisamente con esa. Pepe, tranquilo. Estás deitando coa miña filla, cabrón. Iso podémolo que non a falar, sei? Pepe, podémolo falar, hostia, tranquilo. Pepe converteuse no home de confianza de don Álvaro. Era o que cobraba as débedas, e se había que darlle unha malleira a alguén, pois facía. Onde está a vella? Vou acabar con vostede cos seus. Que lle quede claro. Vou rematar cos matalobos. Polo ben do seu neto, mande-o fora daqui, para que poidamos falar os dous sós. Iván, obedece, por favor, faime caso. Non te penso deixar soa. Faime caso e non me retruques, vaite! Veña, vaite! Hai moitos anos que me afastei dos matalobos. Sabe o ben, tiñamos un trato. Nunca volverían a entrar na miña vida, nin na da miña familia. Eu nunca falaría do que pasou. Nunca o fixen! E agora, Carmelo e os seus homes intentan arrastrar a miña filla ao seu mundo. A miña filla! Pepe, eu non Cal sabía... escoite! Se Carmelo non deixa que Vanessa marche do seu local e lle ordena aos seus homes que se afasten dela, todo sairá a luz. Entende? Todo. Xa non ten idade para andar de xogueta, dona Carme. Mais lle vale facer caso do que lle dixen. Vostede mellor que ninguén sabe do que son capaz. Non preciso nada, estou tranquila. Sí, o sí, tranquilísima. Pero hache sentar ben. Como queiras, mal non me vai facer. Por que se puxo Pepe así? Parecía un tolo. Que che quería? É un pobre home. Non pode aturar que a nos vayan ben as cousas. Ten problemas e está desesperado. Traballou algún tempo para o teu avó. Pro avó? Hai moitos anos, ti aínda non naceras. Agora Pepe pasa por un mal momento. Precisa cartos e veu reclamar unha débeda que hai anos que está pagada. Pobre infeliz. Que precise cartos non é unha razón de abondo para poñerse así.
As cousas non che son tan simples. As envexas e os rancores andan sempre mesturados. Sentoulle moi mal que a filla de Arturo escollese a teu pai como padriño do seu fillo. Pepe contaba con ser el e andouno dicindo por aí. Non tiña nin idea. Despois, como elixeron a teu pai, tomouna con el en vez de con Sara. Xa, porque Pedro é o seu xefe. Iso mesmo. Ai, ti non quedaras cun amigo teu de Santiago? Sí, con Nano. Quedamos máis tarde. Que ben o ides pasar, Aproveitade que sodes mozos. Oes, Iván, do que pasou con Pepe nin unha palabra a teu pai, oíches? Non lle había sentar nada ben, e total, non ten importancia. Grazas. Seguro que queres dormir aquí. Pedro, na cama descansarías mellor, e a mí... Isto é provisional. Non quero que estedes sós mentres estén as cousas como están. Gústame que esteas aquí. Iso non significa que me pareza ben o que fas. Pedro, xa te expliquei as miñas razóns. Xa, e por iso nos puxeches en perigo os Por tres, favor. non? Mira, mentras eu este aquí, quero que as cousas se fagan ben, vale? Que é isto? Aí dentro está un usuario contrasinal para acceder á conta de correo coa información que busca Carmelo. Que queres que faga con isto? Quero que o teñas ti. É o meu seguro de vida. Sara, non me gustan estas cousas. Boas noites, Pedro. Sara. Mañá teño que ir a Coruña a recoller unhas pezas. Podes encargarte ti de recoller a Xoel na gardería. Gracias. Hola. Que está a pasar, Rafael? O abogado do oficio contoume algo. Paula, senta, anda. Pasai a noite en vela e cos nervios non entendí nin a metade do que me dixo. Tranquila. O vis privado, podes falar con normalidade. Aquí ninguén pode escoitarnos. É que a min todo isto... Non sufras, vale? Logo me han levar ao xulgado. A Suiza vai me interrogar outra vez. Pero que está pasando? A Guerra Civil foi a miña vocación. A miña paixón. Cando recibín os galóns de sarxento, foi un dos días máis felices da miña vida. Seino, Rafael. Por iso, que pasa? Mataste a traballar durante anos, e para qué? Os vos deixamos a pel no servizo, pero sempre gañan os malos. Eses son os que nunca teñen problemas para chegar a fin de mes. Non sei por que me contas todo isto. Sábelo ben, Paula. A hipoteca, os créditos, a residencia da miña nai, sacar adiante os nenos. A miña paga de sarxento non abonda. Vale. Non me digas nada. Prefiro non sabelo. Procurei evitar prexuizos graves aos compañeiros e a Santiago. Non sabes cantas veces lle dixen que non a Carmelo. Todo o que fíxeno por nós, Paula. Pero como que fixeches por nós? Pero que vai ser de min agora? E os nenos? Como lles digo que seu pai está no cárcere? É isto? Prendeume unha chapa no taller. Cando volviches do traballo non tiña a camisa rota.
Se queres que volva a confiar en ti, tes que acabar coas mentiras, Pepe. Cando marchaches despois de cear, chamei a Vanessa. Contoumo da túa pelexa co home dos matalobos. Onde estiveches onte pola noite? Fun tomar unha copa. Unha copa? Ti? Fun visitar a dona Carme. Dona Carme? Para que? Foi o que me pediches, non? Querías que fixese todo o posible por apartar a Vanessa dos matalobos. Pois iso foi o que fixe. Que fixeches, Pepe? Podes estar tranquila. Non nos volverán molestar. Bos días. Bos días, señoría. Señoría, pode ordenar que me quiten as esposas. Eu non son un criminal. Vais a gravar a súa declaración pro xuizo. Todo o que diga poderá ser reproducido na vista oral cando se celebre o xuizo. Supoño que o seu abogado xa o informaría sobre os aspectos legais, así que, se lle parece, podemos empezar. Señoría, non hai ninguna razón para que declare esposado. Rafael non é perigoso. Ben podían quitarlles. Sinto, pero como ben sabe vostede, temos un protocolo de seguridade. Agora, se lles parece... Falarei co xuíza para que lles quiten. Non. Rafael non ten por que ser diferente a dos demais e debe estar expulsado. Vostede manda. Acúsaselle dun delito continuado de suborno en concurso ideal con outro de revelación de segredos, dun delito de ameazas e dun delito de lesións con agravante de arma de fogo. Delitos que levan aparelladas condenas seguras que suman moitos anos de cárcere. Como se declara? Seguindo o consello do meu abogado, volvo a negar todos os cargos que se me imputan. Creo que non reparou nas consecuencias. A súa muller non traballa e teñen 3 fillos pequenos. Como van sair adiante? Coñezo ben a situación da miña familia, señoría. Pero non sei de que xeito podo axudar. Podemos chegar a un acordo. Se decide declarar que nos sobornou, que declare sobre os delitos dos que ten coñecemento. Sabemos de sobra que foi Carmelo quen o enleou, Rafael, pero non podemos probalo. Se vostede decide declarar, falarei co fiscal. Farei todo o posible para negociar unha reducción de condena. Supoñendo que acepte, quero que fale co xuíz da audiencia provincial que leve este caso para que non me reclúa nun cuartel. Con que motivo? Son garda civil, señoría. Teño medo das represalias. Aí leva razón. Debería telo en conta. Se nos entrega Carmelo, farei todo canto estea na miña man. Co debido respecto, señoría, non me parece suficiente. Na miña situación quero unha garantía por escrito non haberá trato. Iso non podo facelo agora. Non me podo arriscar. Un momento. Volvo a xiña. Creo que podo darlle o empurrón que necesita. Convencelo para que fale, pero necesito quedar a soas con el. De ningunha maneira. É completamente irregular que un garda civil interrogue un acusado sen a presenza do seu abogado. Señoría, eu sei moi ben como funciona este xogo. Rafael non vai ceder ante ningunha presión, nin vai chegar a ningún acordo que poña en perigo a súa familia. Entón? Entón, a única opción que nos queda é xogar con ela a carta da honestidade. Hola, que tal? Hola, Sara, ti por aquí? Xo xa marchou. Perdón. Desculpa un momentiño. Hola, Pedro. Era só para confirmar que recolleu a Xoel. Non, nada, é que... Non, nada, é que vou con algo de retraso e por se ti poderías... Pero non te preocupes, xa o recollo eu.
Perdoa, poderías decirme quen recolleu a Xoel? Sí, o seu padriño. O seu padriño? Sí, Sara incluso traía o permiso de recollida asinado. A que ven isto, Que é iso de que vos convoquedes unha reunión? Eu son o presidente do consorcio e eu convoco as reunións cando considero oportuno, está claro? Creemos que o motivo xustifica a convocatoria. Queremos saber a túa decisión sobre a proposta que che fixemos na reunión anterior. Imaginamos que tiveches tempo dabondo como para pensalo ou para facer as consultas oportunas. A ti máis que ninguén convenche incorporar os terreos da conserveira, tal e como falamos. Así teremos a superficie suficiente como para arrincar o proxecto, por fin. Corríxeme se me equivoco. A Conservira é unha empresa familiar, pero representa moito máis que un negocio. Aquí o que nos interesa saber é se acepta a proposta ou non. Para a miña familia é máis valiosa, polos postos de traballo que crea, polo benestar que xera, que pola rendibilidade económica. A estas alturas non nos veñas co conto de que a Conserveira ven sendo un ONG, Carmelo. Neste consorcio temos que mirar polos nosos intereses. Esto parece que se va a demorar mucho. E non temos tempo para lerias. Parece que últimamente vas a pasantías de galego, Adriana. Teño intención de quedarme e estoume acostumando. Por mi parte, no tengo ningún inconveniente en incrementar mi inversión en el consorcio. Claro que mi participación también sería mayor. No sé, ¿qué les parece? Pareceme que non ven a conto. Eu nin sequera penso considerar esa idea. Fantástico, Fantástico. Nin aportas as túas terras, nin aceptas novos investimentos. Magnífico, magnífico. Pois con esa actitude non imos a ningures, Carmelo. A ver a saída que nos deixas. Se cadra, vai ser mellor que deixes de presidir o consorcio. Moi ben. Non imos pasar o día inteiro dándolle voltas á noria como fan os burros, non? A miña familia cederá os terreos da Conserveira ao consorcio. Pareceme unha gran decisión, Carmelo. Ben está o que ben remata. Non se di así? E para isto marchei da Conserveira. Este traballo sí que é unha merda. Agora, ao principio, rebenta os pés, pode cho lombo, pero ao levar mellor, xa verás. Dache gustar. Vaime encantar. Muller, anímate. Que me anime. Acabei aquí pola túa culpa. Ou pensas que isto é a ilusión da miña vida? Tampouco estás tan mal. Ben que lle soubeches que era engraza ao xefe. Daba xenio velo animarte. E agora celos, o que me faltaba. A ver, Vanessa. Preocúpome por ti. Teñoche pago o hotel. E tratasme así. É injusta, non? Serei. Ven vivir comigo, anda. Onde está Carmelo? Tranquiliña. Aí abaixo non podes baixar. Mira, Carmelo non está. Abaixo só hai uns cantos clientes xogando as cartas. Pero como que non está? Por favor, necesito falar con él. Agora mismo non me mintas. Muller, por que che vou mentir? Se Carmelo estivese, diría, chomen que máis me ten, pero non está. Moi ben. E onde o podo atopar? Pois nin idea. Pero se queres, díxolle recado do que estás buscando. Sí que aprende rápido. Sí? Marcos, tes que axudarme. Que pasou? Carmelo levou a Xoel e non sei que facer. Marchou con meu fillo. A ver, acogo un momento. Pídocho como amigo, Marcos. Non como policía. Por favor, non quero que ninguén máis o saiba. Estás segura de que foi Carmelo? Sí, fun a buscar a gardería e dixéronme que xa non estaba. Que o fora a recoller o seu padriño. Marchou con el, Marcos. E non será un malentendido. O único que sei é que o meu fillo desapareceu. É todo o que te podo dicir. E Pedro? Pedro vai na Coruña e non sabe nada. Estou desesperada, Marcos.
Vou ir agora mesmo a casa dos matalobos. Non, escoita. Escoita, sigues aí? Sí, sigo aquí. Tranquilízate, respira, queres? Vou eu. Como que ti? Sí, Sebastián ainda será peor. Vouche axudar, pero tens que manter a cabeza fría, estamos? Vale, Moi ben, vai para casa, espera que te chame, de acordo? moitas grazas. Chamareite o antes posible. Sí, por favor. Teño que marchar, é urxente. Ah, ben, de acordo, Marcos. Aquí pouco podes facer. auga, podo pedir que se traia un café. A ver se hai sorte. Veremos. De momento non ten moita. Canto tempo levas no corpo, Rafael? A Garda Civil é a nosa vida. É o que temos, é o que somos. Eu xa non. Ainda así, ainda te a oportunidade de redimirte. Tes muller e fillos, faino por eles. E por nós tamén. Non podo. Sí que podes. Conta toda a verdade da túa relación con Carmelo. Como moito botarás 2 anos no cárcere. Parece pouca cousa, non? 2 anos. Se sobrevivo. Estarás nun sitio seguro. Ten a miña palabra. Xa. E despois que? Que vou facer cando saia, Santiago? Non gaño nada. E ainda por riba perdín todo o que lle daba sentido á miña vida. Nin sequera vas pensar. Siento, tenente, pero non. E sen o meu abogado non temos máis que falar. Entendo. Quero saber todo o que fai, antes de que el mesmo saiba, está claro? Ningún dos homes que temos na cadea lle vai quitar ollo. Van vixialo ata cando durma. De momento están interrogando. Pois iso xa é perigo bastante. Xa falaremos. Que Iván? Estalo pasando ben con Nano? Sí. Diso precisamente quería falarche. Quería pedirche o coche para movernos por Sardiñeira ao noso aire. E logo teu pasoulle algo? Non, pero non é o teu, xa sabes. Xa. Queres fachendear por aí adiante, non é? Un pouco. Que dis? Collo, crápula. Necesitas cartos. Non, non. Non é iso. É que non sei se debo contarche unha cousa ou non. Supoño que debo facelo. Pois entón non o dubides. Onte a noite veu Pepe o do taller de lanchas. Ameazou a avoa. Dixo que ia acabar con todos nós, cos matalobos. Entendo. Que ten contra nós? A avoa dixo que era porque te elixiran a ti como padriño do neto de Campos. Sí, é iso, sí. Tiñas que velo, Parecía unha fera. Pero que estades tolos ou que? Quero que lle devolvade o neno xa. Agora, Claudia. É que eu non sei por que te pasa así comigo. O neno está aquí, pero non lle pasa nada, non imos comer. Pódese saber que pasa. Hai que ter valor, Cálmate, Marcos. Agora dedicaste ao secuestro de nenos. Baixo ao voltímetro se non queres que te saque desta casa a patadas. Así, faino. Pero que veñen esos berros? O teu fillo, mamá, que agora dedicase ao secuestro de cativos. Ou non o sabías? Pero non foi Sara quen che deixou o neno unhas horas? Por suposto que sí, mamá. Pero é que últimamente tan tantas preocupacións que igual se lle pasou, non me extrañaría nada. Queres chamar e comprobalo? Vou chamar a Garda Civil. Non, Pedro, por favor. Non o fagas. Pídocho, por favor. Non ves que iso vas empeorar as cousas? Pero empeorar que, Sara? Non ves que acabas de poñer en perigo a Xoel? Que podo empeorar, dime. Eu confío en Marcos. Vale, pois eu non confío en Marcos, non confío en ningún matalobos e non confío en ninguén que traballe para os matalobos e estou empezando a non confiar en ti, Sara. Mamá, carallo.
susto. Marcos, non sabes canto. Xa está. Xa pasou. Tranquila. Tanto me ten que Sara se portara mal contigo. Cos fillos non se xoga, as criaturas son sagradas. Non sexas teimuda, mamá. É o meu afillado. Exercía de padriño, máis nada. Morro ao conto. Non me gusta que me andes ocultando as cousas. Entre nós non pode haber segredos, fillo. E non os hai. O Rafael, cando me enterei que traballaba para nós... Tiña que ser así. Era vital que non soubese ninguén, ni sequera Diego. Non me gusta. Que é o que non che gusta. Tanto Arturo como Rafael están nas mans da xuíza. É perigoso. Procurarei que xogue ao noso favor. Boas. Boas noites. Que tal? Hola, mociño. Ai, non sabes as ganas que tiña Iván de que viñeses. Mima, xa se poden ir preparando as rapazas de sardiñeira, Imos picar algo antes de cear. Mirade que non vos vai a quitar a fame, eh? Fame nunca falta. Chao. Sei que non me pensabas contar nada da visita de Pepe Viaño. Entre nós non debe haber segredos, mamá. Acordaste? E ti cando pensabas dicirme que contratache a súa filla de camareira? Lo sé. No hace falta que me lo recuerdes. Ya sé que me jugó mi puesto, pero no pienso fracasar. Sí. Por supuesto que va a ser un éxito. Confía en mí. Otro para ti. Saluda a tu esposa de mi parte. Chao. ¿Llegó Mateo? Puntual como un cadeliño cada vez que os chamas. Con la operación en marcha es esencial tener al consorcio de nuestro lado. Los socios tienen que comer de nuestra mano. Y para eso Mateo nos va a ser muy, muy útil. Es tan maleable, tan paro. Non me creo nadiña do que me estás contando. Nadiña. De verdade, Diego pediume que fose vivir con él. Pero como se corra para igual, o mátote. É que me custa creelo. Non me imagino a Diego vivindo con a muller, eh? A verdade é que non estou segura. De que? De que cho pedise? De ir vivir con él? Hello? Ah, cousas miñas. Pon un café. Marchando. Foi unha trama argallada contra mí. Liáronse todos para facerme caer na trampa, cederlle a conservir ao consorcio. Que fillos de puta. De non ser por ti, as descargas ainda serían o 20%. Tiñas que ver a Lurpia colombiana e o mamón do Mateo facéndome a cama. E non puiden zafar. E a túa familia que pensa? Ainda non o saben. Pero así que solicitemos a recualificación dos terreos saltará a noticia. Polo de Rafael non te preocupes. Non está recibindo trato de favor, nin nada fai pensar que está colaborando. Rafael teñelle un plan na carteira. Tómate yo. E non tes algo máis para min? Son do piso do Paseo Marítimo. Levamos uns días quitar as cousas. Conta saldada. Agora xa estamos en paz. Carmelo, segue che parecendo boa idea ter a Vanessa contratada arriba. Aforraríamos problemas. Non quero volver a oír falar dese tema. Xa sabes as miñas razóns. Ademais, cada día que pasa gusta máis esa rapaza. Non será iso que che proe. Eu falo de Pepe Viaño, Carmelo. Sí, o certo é que aí temos unha guerra aberta. Podías te encargar ti. Vane, atenda ya San. Ti mesmo. Non te pases, que a camarera es ti. Dime. Whisky, por favor. A mismo. Temos un recado, Pincho, vamos.
Vanessa, poño un whisky a Sam. E ponme outro a min, anda. Así que isto é o que che gusta. Fago un curso de deseño gráfico, pero case non teño tempo para ir ás clases, e aínda menos para estudar. Vaya. Ademais, no hotel non me dou concentrado. Xa sabes, moito ruído. É porque non me dixaches nada. Non pensei que che interesase. Muller, como non vai interesar. Gústame que penses no futuro, que teñas un horizonte na vida. De feito, podemos revisar os horarios para que teñas máis disponibilidade para os estudos. En serio? Claro. O que me parece absurdo é que sigas vivindo nun hotel. Non me extraña que non te poidas concentrar. Xa estou farta. Quero marchar de aí canto antes. Pois, se queres, eu teño un piso baleiro. Podo cho alugar a bo prezo. Agradezocho moito, de verdade, pero estou pensando noutras alternativas. Foches polo bar que abriu a muller de Cholo? Sabes como lle puxeron? Palacio do Viño. Non está mal. As tapas son xeitosas, pero non sei eu se un sitio así en Sardiñeira... A ver se ten sorte, porque co marido... Non era mal tipo, pero pro traballo... Coñecíchelo ben, non? A ver, Pepe, vas falar ou... Porque aquí faleu só. Falas demais, Pedro. Que necesidade tiñas de dicirlle a miña muller o que fixen ou deixei de facer? O meu pasado é cousa miña. Fíxenos sin mala intención. E Lola preguntoume cunha cara que non me puiden negar. Iso non é excusa para traizoarme, vale? Pincho, cobra a malleira que se meteu no bar. Pincho, que non temos todo o día, dalle. Que pouca vergonza presentarte aquí. A couga, Paula. Só quero que falemos. De que? Non che parece que temos bastante desgraza pola tua culpa? Está ben, desafógate. Penso que queiras, pero eu non lle puxe unha pistola na caluga ao teu home para que traballase para min. Hai que telos ben postos para vir aquí dicirme iso. Se podes pagar a hipoteca e ter os teus fillos ben vestidos, ben mantidos e ben educados é grazas a min. Eu son xeneroso coa miña xente. Non estou disposta a que te burles despois de todo o mal que nos causaches. Usa a cabeciña, Paula. De que ides vivir agora? Ti non traballas, nin traballaches nunca. E con 3 fillos e o teu home na cadea xa me dirás como te vas a mañar ti soba. Sae desta casa ou chamo a policía. Estou aquí para mirar por ti e polos teus fillos. O do teu home xa non ten amaño, pero... Vaite, déixame en paz. Está ben. Se queres, podo darche unha última oportunidade de acabar un futuro para ti e para a tua familia. Un futuro, Paula. Ti decides. ¿Qué pasa, Paula? Carmelo propón que cargues co de Arturo Campos. Debes confesar que metiche la droga no seu almacén sen que o abogado soubese nada. E claro, nada de inculpar os matalobos. Non penso apandar coas culpas de Campos. O último que quero é obligarte, Rafael. Non sabe lo mal que me sinto por vir aquí con esta proposta. Pero tal e como están as cousas, non nos queda outra. Tranquila, Paula, ti non tes culpa de nada. Carmelo meteume medo no corpo. Teño medo de que, se non colaboras, poida facernos algo. Dios.
Iso de pensar que os nenos están ameazados. Acouga, Paula, aos nenos non lle vai pasar nada. Carmelo nunca se atrevería. Falou de moitos cartos, Rafael. Que? Carmelo ofreceuche cartos. E ninguén te vai salvar do cárcere. Se aceptas, os nosos fillos poderán ter un futuro. Se ti queres. Os nenos... Que tal están? Ben. Están ben, de momento. As criaturas. Veña, Paula. Papá, que che pasou? O peor é o brazo. Doulle moito. Pero o teu pai non quere ir ao hospital. Papá. Aquí xa non faz falta ningunha. Perde o tempo. Volvo ao bar noutros matalobos. Vin porque me chamou mamá. Ti tamén? Parece que teño un inimigo dentro da casa. Berra canto queiras, tanto me ten. Quero saber que pasou e non vou marchar ata que mo contedes. Delle a verdade a tua filla. Contalle como o seu mozo e 4 matóns mallaron en ti canto quixeron. A ver, ti, papá, tampouco és un santo. E logo que esperabas despois da malleira que lle deches a Pincho? Era de esperar que se vingaran. Como podes poñerte de parte dos matalobos? Mira o que lle fixeron ao teu pai. Pedelle perdón inmediatamente. Non te molestes, Lola. Cando vin na porta ainda tiña esperanzas. Pero agora... está claro que xa é unha deles. A ver, levo anos pagando religiosamente a póliza e agora que necesito seguro é que parece que me está desfacendo un favor. No, como queres que o tome? Vale, moi ben. Cando vai vir o perito? Vale, pois se pode ser antes, mellor, sí? Ben, pois quedamos así. Que che pasou? Non me vas contar. Pedro, hai que desinfectar isto. Isto fixeron nos matalobos. Sabes, apareceron no taller e fixeron unha desfeita. E a nós tamén nos deron. Pepe levou a peor parte. Non. Sí, Sariña, sí, sí. Fillos de puta! Está visto que Carmelo non vai parar. Xa estou farta. Vou acabar con isto dunha vez. Vale. Se queres vou contigo ao cuartel. Queda na casa, non vou ao cuartel. Voulle dar a Carmelo a información que quere para que nos deixen paz dunha vez. Sara, ten a oportunidade de rematar con isto dunha vez. Non lle siga o xogo. Pero que máis queres, Pedro? Primeiro foi o de Xoel, agora o taller. Que vai ser o seguinte? Vale, Sara, faime caso. Fagamos as cousas ben por unha vez. Vamos ao cuartel e contas todo o que sabes. Non. Chamou a Suiza. Hai novidades? Rafael quere declarar. Moi ben, tenente. Parece que a súa conversa tivo resultado. A ver se é verdade. A ver. Faise constar que foi o propio acusado quen solicitou esta declaración e rexeitou a presenza dun abogado. Pode vostede confirmar o que acabo de precisar? Confirmo punto por punto. Estou farto desta situación e quero contar a verdade dunha vez. Adiante, pois. Que ten que declarar? Eu fui responsable da descarga pola que resultou imputado o abogado Campos. E que, segundo a súa versión, foi ideada por Sindo Veloso. Un momento. Está declarando que foi vostede quen organizou a descarga da droga incautada no almacén de Campos? O autor do plan, señoría. Coñecía a investigación da Garda Civil o detalle. Eu formaba parte do operativo, como xa sabe, antes de que vostede se presentase no cuartel para supervisalo. Informei os homes que estaban preparados para a descarga do cambio no punto de desembarco. Usted está de broma.
Mentres o tenente Tabos esperaba descarga nas praias do oeste, eu decidín que se faría nas do nordés. Pero despois complicáronse as cousas. A que se refire? Sempre fun un paso por diante da Garda Civil, ata que lle asinaron o mando, capitán. Refires ao capitán Matalobos da UCO, xefe do operativo? O mesmo. Non tragou a celada do polígono de Sobreira e botou a perder os meus plans. Entón tiven que tomar decisións precipitadas. Está claro o que pretende. Librando a Campos beneficia a Carmelo. Pense nos motivos de Rafael para inculparse. Anda pola súa familia, polos cartos que lle ofrecera Carmelo. Ti pensas que é consciente de que vai pasar media vida no cárcere? Perfectamente. É todo para que se libre ese mal nacido. Nós fixemos o que tiñamos que facer. Démoslle unha saída a Rafael. Se escolleu a que lle ofrece Carmelo, xa non é cousa nosa. Asumo as consecuencias. Tenente, hai un home que agarda por vostede. Xa lle dixen que a planta de acceso restringido, pero insistiu moito, a verdade. Alégrome de que por fin tomase a decisión correcta, Sara. Xa non sei cal é a decisión correcta. E desde logo non podo alegrarme. Pero xa está. Acabemos con isto dunha vez. Aquí te lo que querías. Así que adeus. Un momentiño, Sara. E agora que queres? Agarda. É mellor que quedes por se presenta algún problema informático. Se lle entrego esa información, ten que comprometerse a actuar axiña. Non quero que haxa represalias contra Sara nin contra o meu fillo. Tranquilícese. Se esa conta de correo é unha proba incriminatoria, tal e como vostede asegura, prenderemos a Carmelo e a súa familia estará protegida. Non teña a menor dúbida. Queres que abra os emails, Carmelo? Non, non é necesario, Pincho. Espero que non existan copias desa información. É a única conta. Por os correos, Pincho. Nesta conta non hai nada. Eu xa cumprín, así que podo marchar. A que ven tanta presa, muller? Agora tócame a min. A que te refires? Entregalle isto á muller do sarxento. Seguro, Carmelo. Non queres confirmalo? Xa mo confirmou, Diego. Entón, todo arranxado. Non, estará arranxado cando Paula reciba eses cartos. Vou para lá. Eu son un home de palabra e cumpro os meus tratos. Ti entregaches má información e eu vou pagar o primeiro prazo da liberdade de teu pai. Estarás contenta, non? Que ten que ver o trato que tes co sarxento con meu pai? Chama a fiscalía se queres. É cuestión de horas que retiremos cargos contra teu pai. Teño un xuízo de faltas, tenente. En moi pouco tempo, sobre todo se é para malas noticias. O noso departamento de informática intentou recuperar información da conta de correo, pero non houbo sorte. Pois sí que son boas noticias. É o que hai, señoría. Dígame unha cousa, tenente. Cree que realmente existiu esa información?
Estou convencido de que a información existiu na conta de correo da abogada, pero que chegamos tarde. Como de costume. Seguro que Carmelo chegou a un acordo coa filla de Campos. Pois estará contenta, abogada. Madre leva. Liberou a seu pai dunha condena ben longa. Un home pagará por un delito que non cometeu e a única persoa que podía levarnos ata os matalobos sairá á rúa con total impunidade. Gustaríame levarle a contraria. E a min gustaría meter un caso contra os matalobos. Pero o único que temos son as mans baleiras e o cu ao aire. Como estás? Pero ia a buscarte agora. Saín antes do previsto. Gracias, filla. Gracias por todo. Enhoraboa. Marchas? Sí, tencho yo que ir contar a miña nai. Non houve un só día en todo este tempo que non se acordase de ti. Arturo isto, Arturo aquel outro. Nen que fose fillo dela. Esta noite por fin vou poder dormir tranquilo. Enhoraboa. Os dous. Grazas. Imos tomar ya a última. Que va, tío, hai que ir xa pa casa. Se ti non podes co cu. Estou ben, tío. Ademais, se lle pasa algo ao coche, a culpa é miña. Hay un nuevo envío en camino. 9.000 kilos de coca. La mayor descarga que hemos hecho hasta el momento. Oxe, estou certo que se non fose por ti ainda estaría no cárcere. Pero se mo queres agradecer, o mellor xeito é que volvas ao teu posto canto antes. Xa, por suposto. Hai un problema co teu coche. Que pasou? Se cadra é unha parvada, pero atopei unhas manchas na defensa e... Non sei, penso que é sangue. Trátase de Pepe. De Pepe Viaño. Ameaza con falar dos vellos tempos. Tedes algunha nova sobre o tropelo? De momento, o único que sabemos é que o coche é negro. Pero ti ves como estamos, como nos pillen os madeiros, vamos pa Teixeiro de cabeza. Só de pensar que está cos matóns dos matalobos. Abonda! Nesta casa non se fala dos matalobos! O suborno e os cartos fáciles son a maneira que teñen os delincuentes de acabar con nós. Pero non nos podemos deixar vencer. Por unha razón ou por outra escollemos este uniforme, así que non nos deshonremos. Pepe, o que pasou con don Álvaro morreu con él? Coido que non é prudente sacalo agora a luz. É igual. Farei o que faga falta, con tal de apartar a Vanessa desa sentalla.